O prezo da ameixa rubia mantense á alza en Eguiño. Os mariscadores traballan estes días na extracción do bivalvo na zona de Sálvora. Así o destacou o patrón maior, José Antonio Santamaría. A ameixa rubia repunta á alza na lonxa de Aguiño, onde mesmo subastáronse 171 kilos desta especie, logrando un prezo de 9 euros por kilo na posa. Prezos destacados que poden producirse pola escasez de produto nestes últimos meses na ría e tamén o aumento da demanda. Os precios da ameixa rubia respecto a outros anos moi bons porque estamos alcanzando unha media de sobre cerca de 9 euros. Entonces é un precio moi bo e mesmo moi estable, é un precio estable. Botamos a culpa un pouquiño a que se debe porque unha que hai pouca ameixa rubia por toda a ría e outra tamén é de que agora hai o reclamo de suyo, pero xa che digo, debido máis que nada ao que a ausencia dela, a pouca que hai, pois estamos vendo que está mantendo os precios estes 2 ou 3 meses que levamos de campaña. A babosa cotizou entre o prezo máximo de 17,80 e un mínimo de 14,46, porén só houbo 11,5 kg de produto na subasta. O longueirón tamén mantén bons prezos, cunha media de 7,29 euros. Estes días, só 25% dos mariscadores de Aguiño traballan a extracción de estas dúas especies. O 75% restante está centrado no percebe.